Moito ruído e poucas noces. Ese podería ser o título da curtametraxe que hoxe puidemos ver na Deputación de Pontevedra. Tras meses de mensaxes a través dos medios de comunicación, hoxe por fin Xunta e Deputación mantiveron unha reunión para falar do futuro do Pazo de Lourizán. Ambas institucións falaron da cordialidade e sinceridade deste encontro, pero do que finalmente non atoparon ningún punto en común. Dende a Deputación teñen claro que o Pazo de Lourizán é un espazo público e non van a permitir a xestión do mesmo por parte dunha empresa privada. A presidenta e o vicepresidente dixeron esta mañá que colaboración 100% coa Xunta de Galicia, pero 0% con empresas privadas en relación a este pazo. Cal é o plantexamento que lle fixemos o vicepresidente da Xunta e a conselleira de Medio Ambiente? Que nós o que plantexamos é que se cumpla este convenio, que a Xunta de Galicia desenvolva ese proxecto ambiental, que efectúe as obras de conservación na zona noble e que a Deputación de Pontevedra colaboraría coa Xunta de Galicia para que se poidera desenvolver este proxecto, pero que en ningún caso a Deputación de Pontevedra está disposta a colaborar con ENCE. En ningún momento, así e con toda a claridade. Pois reiteramos a postura que levamos desde sempre, quero dicir, colaboración coa Xunta, toda, facilidades, todas e máis. Ahora, entrar nese pacto que fixo o PP con ENCE para a prórroga e do pacto ambiental e demais, pois de ninguna maneira. Supoño que ninguén, non será ninguna sorpresa para ninguén este posicionamento noso, nin por un lado, nin por outro. Pois a partir de aí, pois, o que xa escoitestes, que se van a facer no outro lado, que sexa, non? Ou se van a intentar que se faga no outro lado, que sexa, non? Dende a Xunta de Galicia lamentaron este posicionamento por parte da Deputación e din que farán todo o posible para que o Centro de Investigación Forestal que tiñan pensado levar a cabo dende ENCE dentro do seu pacto ambiental se quede na provincia, xa que, segundo dixo esta mañá Alfonso Rueda, trátase dun espazo de referencia a nivel internacional. E a Diputación, polo tanto, a Diputación ten que otorgar o seu consentimento a esta proposta de actuación que nos vimos a plantexar hoxe aquí, e que, o digo para que quede claro, viña de parte dunha empresa despois da solicitude que lle fixo a Xunta de Galicia para que, insisto, se convertise, e creíamos que era o marco idóneo, ao Pazo de Lourizán e a comarca de Pontevedra na referencia do I+D+I a nivel nacional no eido forestal. Xa digo que logo da conversación que temos mantido, parece ser, eu non abandono totalmente as esperanzas, pero parece ser difícil que se poida facer no Pazo de Lourizán. A Xunta ten a concesión do Pazo ata o ano 2021. Dende a Administración Autonómica dixeron que de seguir no poder estarían encantados de continuar con dita xestión. Pola súa banda, Carmela Silva e César Mosquera informaron de que o vindeiro luns 27 de febreiro manterá unha reunión co presidente da Xunta, na que falarán, entre outros, deste asunto. Aínda que o posicionamento dende a Administración provincial é claro, aposta polo público neste Pazo de Lourizán.